xa que estamos aquí, boa tarde a todas, a todos, pero permitídeme, antes de nada, que aproveite unha destas ondas que no seu día cercaron ao poeta para mandarlle unha aperta moi forte a Bernardino Graña, porque, como houve que repartirse, mandamoslle a todos dende aquí. E permitídeme tamén que me dirixa directamente a ese mago que fixo que hoxe chova prata en San Simón. Merlín, mago dos magos, poderoso de vida, ti que coñeces as leis que rexen as estrelas do firmamento, que sabes interpretar as formas que adotan as nubes, o recendo do aire que respiramos, os misterios do mar, o berro áspero da coruxa, os demos que envían soños falsos baixo as estrelas, a resurrección da ave fénix, as ideas cegas de homens e mulleres, ti, Merlín, asísteme, exerce de guía espiritual meu e arríncame hoxe este pesar adulto que non se me acomoda. Na ignorancia daquel outro tempo de ventás tapeadas á liberdade, hibernando nun xardín de xigante egoísta, distraída na escuridade dunha armadura inocente, rexeitei a oportunidade que me brindaba a miña nai de ir aprender a tocar o acordeón. Será por iso que ti, que coñeces a esencia de todas as cousas e a súa transformación, me convertiches neste instante no devandito instrumento. Sí, mago dos magos, sinto que son un acordeón. Merlín, adiviño feiticeiro, ti que trouxeches esta terra tantas veces ferida, unha chuvia mansa e fértil que fixo agromar floriñas prateadas nas abeleiras, permíteme mostrarche públicamente a miña débeda para contigo. Ben sabes que levo a túa marca gravada na epiderme da alma. Fuches ti, Merlín, que me abriches as portas aos lectores dun xeito solenne. Daquela, ainda andabas itinerante repartindo glorias. Baiona, Viveiro, Ferrol. Lembro especialmente o ano 1991 do que falaba Celia, cando os premios xerais foron entregados no Círculo das Artes da Lucus Augusti. Desa cidade que anos despois, no 2000, arrouparon con libros para que a humanidade inteira escoitase os latexos da súa muralla. Cando oín o título da obra gañadora, Dúas vagas por máquina, o meu corazón comezou a minguar a esticar depresa e tamén entón sentín que me volvía acordeón. Merlín, abrichesnos a moitas e moitos de nós a entrada ao principal dos cuartos, ao dos lectores e lectoras, facéndonos vivir un romance coas palabras que nos permitiu recuperar o rumbo. Ben sei que é unha eterna reivindicación túa, esa de que escribir para nenos e nenas non é encher un baleiro senón prender un lume, ler, escribir, sentir as palabras, gozar do seu significado, acariciar as súas formas, recoñecer os seus ángulos. Enchen o mundo de sensibilidade e permítenos habitalo con maior intensidade. Por suposto que estou contigo. As etiquetas ásperas mancan en máis sitios que no reverso dos xerseis. Esta que chamamos literatura infantil ofrécenos a posibilidade de nos achegar aos máis novos, mas tamén ao ser humano en xeral. Non renuncia a explorar os corazóns adultos. Permíteme, druida, que faga unha puntualización que me presta. Tampouco non deberíamos obsesionarnos con agradarles aos adultos ata o extremo de nos esquecer de que a literatura que ti acubillas lles debería gustar, non sei se antes, pero sí por riba de todo e de todos, aos seus principais destinatarios. A literatura infantil é moi importante, pero ainda son moito máis os rapaces e as rapazas que a len. Como diría Luis Rei Núñez, fronte ao chumbo que lastra as ás, a loxanía dun pensamento claro. As nenas, os nenos, só son máis novos que nós, non menos intelixentes. Captan perfectamente a diferenza, poño por caso, entre dúas follas van polo río e dúas follas navegan xuntas como barcas namoradas. Certo que lamben as páxinas como beben os gatiños. Tal vez por esa razón, na Idade Media, a palabra escrita presentábaselles recoberta de mel para que literalmente a saboreasen logo de a pronunciar por primeira vez, mentres os adultos son quen de ler como beben os paxaros, erguendo a cabeza de cando en vez cara ao infinito, mas en ambos casos precisan que a auga sexa potable. Os seres humanos, canto máis medramos, máis nos contradecimos. Por unha banda,
aseguramos ata a saciedade que a infancia é a nosa patria, que estamos construídos por ela, que como os clásicos é un manancial inesgotable que nunca acaba de decir todo, que nela o realismo é sempre máxico pola maravillosa perplexidade ante a existencia do universo, vivindo as emocións en espontánea plenitude. Porfiamos en que a maior parte do material co que traballa un escritor, unha escritora, adquíreo antes dos 15 anos, posto que o seu ánimo ha de ir máis alá da prudencia para ser un individuo que baila e xoga mentres os demais miren, ordenan, pensan, que o espírito da nenez permanece en nós ata o último alento. En fin, recorremos a infancia cando nos queremos poñer transcendentes e logo temos por pueril o que ten relación directa con ela. Ensimesmados. Se non miramos dentro, non estamos, nunca seremos fora, escribiu Manuel Álvarez Torneiro. Presinto que, dende o arranque oficial do ano da memoria, en abril de 2006, aquí, en San Simón, aínda quedan agravios por restituir, planos de campos de concentración por descubrir, calendarios marcados nas paredes, cartas manuscritas. Cantos nomes faltarán por rescatar, cantas palabras secuestradas, cantos retratos de presos políticos que descoñecemos, cantas estampas pintadas por artistas dende o cárcere, cantas caixiñas de madeira talladas. A arte fai caer as barreiras que ao home separan dos demais homes e da vida universal, escribiu Evaristo de Sela no caderno número 2 do cárcere de Cartas de Ruiz, o 1 do 37. Ben sei que a luz da memoria ha de ser un ruído humano ás veces incómodo, máis necesario para facer as paces co pasado. Aínda son abondas as presenzas que permanecen no linear do esquecemento, chamando á porta da xustiza con grandes iniciais, nomes que merecen estar nos versos dos poetas, aves que son patrimonio e debemos ir censando. Non podemos esquecer aquelas noites que baixaban asustadas, ateigadas de nenos e nenas da miseria, de nais desacougadas, de patrias imposibles, de piratas, incendios, lazaretos, fusilamentos e campos de concentración. Tamén quero nomear, sexan homes ou mulleres, aos contacontos espontáneos da miña infancia, aos editores, aos comerciais, aos libreiros, aos bibliotecarios, aos ilustradores, aos investigadores, aos axentes de animación cultural, aos lectores e a cantos antes de nós houberon de facer como a guía, depositando os seus ovos despois dun longo e penoso percorrido, entregando a propia vida tan xenerosamente. Grazas a Rosalía, a Castelao, a Bóveda e a tantos outros, eu podo escribir e falar na miña lingua. Merlín, ti que coñeces os segredos dos silencios, pinta con tinta permanente a fala que herdamos dos nosos devanceiros, para que ninguén nos borre en calquera recuncho do planeta no que nos atopemos a luz retroactiva da memoria e así poidamos seguir aprendendo e soñando o mundo. Líbranos definitivamente dos eclipses dos días escuros, das almas de mentira e de discursos de auga bendita en cestos de limpio. Queremos solsticios de luz, sen salvaxes pexas nos cabalos do monte, sen incendios provocados, sen corpos mariños de chapapote, sen emigrantes oprimidos, sen traficantes de palabras, sen traficantes, sen dictadores que sementen o terror, sen terroristas, sen violencia de xénero, sen violencia. Inunda os océanos e a terra toda dunha luz potente de verbas ateigadas de verdade, que nos nutran de cordura e de tenrura, de respecto e de afecto, de xustiza sen días de sol frío. E, sobre todo, pídoche que sigas a contribuir en devolvernos a fábula rota para que nunha explosión de xúbilo individualmente poidamos recuperar esas ideas da alma, que son os soños que por dereito nos pertencen. Ti, Merlín, que es quen de proxectar os desexos no futuro, empuña esa espada de prata 25 anos máis, e outros 25 máis, e outros 25, e ao chegar a 1000, ti que te alimentas da ambrosía, ese néctar dos deuses, conta xa por primaveras. Saúde, Casimiro.